A pesar de que a flota xa traballa con normalidade, a Capitanía Marítima de Ribeira continúa pechada ao público, tan só atende con cita previa 2 días a semana, cos consecuentes retrasos ante a gran cantidade de barcos que ali despachan. En estes momentos non damos abasto, anda que axudemos nosas cofradías a despachar telemáticamente, pero están as portas cerradas, estáse despachando por cita previa, as citas que nos están dando son para 7 ou 8 días despois da fecha. Bueno, iso non é viable, non? Como todos sabemos, un barco que despacha ten que despachar e salir para o mar. E bueno, nos ahora aquí antes estaban traballando sobre 4 personas, máis ben, e agora neste momento está traballando unha persona sola, desde a casa, telemáticamente. Entón, só temos cita previa, hora posto para os martes e para os jueves. Entón, o que nos demandamos é que se nos mande xente personal para aquí, que este é un dos puertos con moitísima flota, tanto os da comarca como veñen de outros lados despachar aquí, non? E facer as gestións que temos que facer. Xa antes da pandemia, o sector viña demandando a asignación dun capitán marítimo para o distrito, agora con máis urxencia, posto que a situación empeorou. Isto xa non é problema solamente do coronavirus, este problema xa viña designado de antes, que antes estábamos un pouquinho mellor, porque chegábamos ali e despachábamos, se non era unha hora era outra, pero íbamos facendo as cousas. Agora é moito máis difícil, non? Unha que xa nos temos que dedicar a través das cofradías casi a metade da xente do personal que temos a traballar a facer eses despachos, pero bueno, a cuestión non era, o malo non era iso, o malo é que tardan días en devolvernos, non? Se está unha persona solamente traballando para tantas embarcacións como hai en Aguiño, en Ribeira, Palmeira, ainda veñen de outras zonas como a Cabo de Cruz e Rianxo, pois ainda é peor. As confrarías do municipio teñen previsto elevar as súas protestas á Dirección Xeral da Mariña Mercante para que asigne definitivamente un capitán marítimo.